Dende hai máis de 3 anos, o día a día de 5 familias e 2 negocios deste edificio de barro é un pesadelo. Os inquilinos pagaban os seus alugueres e facturas con total normalidade, ata que o banco lles informou que os pisos e baixos foron embargados ao propietario e tiñan que desaloxalos. Os alugados tentaron sen éxito nos xuizos manter os seus alugueres, pero agora pesan sobre eles 2 ordes de desafiuzamento. Cuestión de 3 anos chegounos un papel do xulgado dicindo que había sido embargado ao propietario, que era propiedade do Sareb ahora mismo e que tiñamos que desahuciar o edificio. Fatal, porque por onde vamos ahora? Onde pagamos o alquiler en Pontevedra? Porque por aquí non hai onde alquilar ninguna parte. Aquí non hai. É que teñen un montón de pisos sin vender, mañá poñenos á venda e vender, porque hai un montón de xente buscando pisos aquí. Os alugados denuncian que non foron avisados das poxas dos inmobles e que non tiveron posibilidades de manter as súas vivendas ou negocios. Pois porque isto foi unha cadena de errores que empezou polo propietario que non nos avisou, o seguinte foi o xulgado que non mirou cando embargaron os pisos que había inquilinos, entonces o que fixeron para lavarse todos foi o xulgado chamarnos a todos e declarar os contratos que non eran válidos. Entonces a partir dese momento declararnos inquilinos precarios que non temos ningún dereito. Segundo explican os veciños, no xulgado a Sareb alegou que nas vivendas non residía ninguén. Unha alegación que os veciños non entenden xa que eles están ao día co pago das facturas e continuaron pagando os alugueres ata o aviso do banco. E nos presentamos os contratos, presentamos que temos os recibos todos pagados, que pagamos a luz, a agua, que temos todo o noso nome, pero nadie nos dá unha solución, só nos queren votar. A veciñanza tamén sinala ao promotor e propietario das vivendas como culpable desta situación, xa que non avisou do embargo e continuou cobrándolles o aluguer. Íamos cobrando, hasta cambiou de conta para que seguiríamos pagando noutra conta, e no momento que o xulgado nos dixo que deixáramos de pagar, pois el desapareceu. Nin siquiera nos devolveu as fianzas que tuvemos que facer tuvemos que recuperalas por medio dunha empresa de morosos. Outra da denuncia dos veciños é que a Sareb non quere negociar con eles. Polo momento non puideron contactar con ninguén da empresa. Eu non sei por qué. Porque nós temos dereitos. O Sareb de quen é? A ver, de quen é? Por que non dá a cara? Por que non fala con nós? Simplemente que falen con nós e que vexan que nós estamos dispostos, non que nós queremos estar aquí de ocupas nin de inquilinos precarios. Queremos saber que temos un futuro aquí, porque ahora mismo non sabemos que futuro temos. Os veciños piden axuda ás administracións para non perder as súas vivendas e os seus negocios. Agardarán ata o último momento a resolución xudicial, pero advirten que se mobilizarán e farán todo o posible para manter as súas vivendas.